Bueno, boas tardes de novo. Seguimos ahora aquí con temas da base, non? Da canteira da Unión Deportiva Ourense, do noso club, que, como nós sempre dixemos, unha das cousas máis importantes que temos no club é a canteira, non? A que nós lle dedicamos moitos recursos e queremos invertir nela porque pensamos que a partir dunha canteira forte e boa é onde este club pode seguir medrando, non? Outra cousa sería facer digamos, un xigante con pés de barro que non teria moito sentido, non? O objetivo do club é que no primeiro equipo, tanto no masculino como no femenino, xoguen xogadores e xogadoras que se formen na nosa canteira, e neso estamos a traballar, e neso seguiremos traballando, ao menos mentres estemos nós aquí. Entón, claro, que como a canteira, como todo, todo necesita financiación e necesita xente que colabore, non? Entón, agora chegamos a un acordo con Ocio Saugar, que é unha empresa de cera e tempo libre, que está tamén moi involucrada no mundo do fútbol. De xeito xa colaborou con nós organizando o primeiro campus da Unión Deportiva Ourense, e agora chegamos a un acordo para lucir a súa publicidade nas equipacións dos adestradores da base, e nun futuro espero que esa colaboración siga aumentando e chegue a máis campos e a máis eidos, non? Nós estamos moi agradecidos que confíen no noso club, que colaboren con nós. Necesitamos moita xente, moitas empresas que colaboren para que isto vaya arriba e salga adiante. Bueno, destacar tamén que, como vedes, hai moita xente monitores e colaboradores de Ocio Saugar que están moi vinculados co noso club, non? Como son Moni, como son Pablo e como é ele tamén que non está aquí. Entón, pois nada, retirarlle o noso agradecemento á colaboración, que esperemos que sea frutífera e que dure moitos anos, non? E agora Moni vai comentar algo tamén ao respecto. Bueno, pues nosotros también queremos daros las gracias por dejarnos ser partícipes de colaborar en el proyecto de la Unión Deportiva Ourense. Tenemos, como bien dijiste, varias gente que forma parte del club y que también forma parte de lo que es nuestra empresa. Y para nosotros, que trabajamos mucho con el campo del deporte, tanto con niños como con gente adulta, para nosotros es un orgullo trabajar con vosotros, que esperamos que no quede aquí, que sea por muchos años más, y que gracias de nuevo.